7 cuncas de papas de millo unha bella comer. Morra Marta, morra farta. Miña nai era filla de labradores, eran 8 irmáns. Comezou no oficio porque tiña que ganarse a vida de algunha maneira. En realidade quería ser costureira, pero colleronlle a praza para poder aprender o oficio. Por iso adicouse a tecelán. Cando comezou, estaba solteira. A vida da miña nai como tecelán era moi escrava. Iba a sementar o liño e logo recollero a man. Había anos que polo mal tempo recollía pouco. Entón, como ela dicía, era un ano de fame. Lembro con 2 nenas pequenas, a miña irmán máis eu polo medio dos fios do telar. Ela atendendo a todo, a casa, o campo, os animais, e as súas nenas e o seu telar. Eu sempre a lembro metida naquele telar. Ergue as nenas, preparas para a escola, dalle de comer aos poucos animais que ela tiña e volta ao telar. Daquela era cando lle rendía o traballo, porque as nenas estaban na escola, ela estaba soa e tranquila. A mediodía preparaba a comida e volta ao telar, cas nenas enredando polo medio dos fios. Eu, como era máis grande, a veces axudáballe a facer o ovelo, cando non lle desfacía todo. Era unha nena moi inquieta e non paraba. Ao contrario que a miña irmán, que asentaba ao lado do telar, dáballe un novelo e pasaba parte da tarde hasta que o revolucionaba. Aínda que era duro, ela gostaba do seu traballo de tecelán. Tería seguido nel se non fora porque os tempos cambian e deixou de ser rentable. Foi cando empezaron a vir as sabas e as colchas de fábrica, peores pero máis baratas. Daquela adicouse de cheo ao campo. Daquela non era un traballo moi valorado, non se gañaban moitos cartos, pero era o que había para poder vivir. Unha vara 4 cartas de tecido por unha cunca de millo. Ese era o seu valor. Para vendelo tiña que xuntar un cerrado que tiña 15 cuncas, que o vendía por 22 pesos. Era a única tecelán no pobo. Facía colchas para as camas, sabas e mantas, todo por encargo. Usaba lán de ovella para as mantas e para as colchas trapos vellos tecidos co liño e para as sabas liño. Preparar a lán era moi traballoso, pero a base de todo era o liño. Aínda o era máis. Tiña unha elaboración moi longa, sementábase, cando tiña unha altura suficiente recollíase a man e logo ripábase, é dicir, separábase a semilla do tallo cun aparello de madeira dentado. Deixábase no río de 9 a 11 días para que engordara e quedara doce. E o seguinte paso era amazalo con un rulo tamén de madeira. Despois espadealo, que había que pasar o liño por unha especie de coitelo de madeira que permitía separar o que interesaba da planta e o que non. A continuación, rastrelalo por unha especie de peine tamén de madeira, para conseguir que quedara sedoso e poder fialo coa roca e o fuso, e que permitía facer unhas marañas de fio para devanalo con un aparello de madeira con 4 brazos nos que se iba enrollando e dar de voltas con unha manivela e, por último, facer o velo. Daquela, o liño estaba listo para confeccionar as prendas co telar. O seu primeiro telar encargoulle a un carpinteiro do pobo. Ela pagou pouco a pouco durante moito tempo. E, cando se casou, tiña cartos aforrados do seu traballo do telar que os invertiu na estrutura da súa casa. Despois o marido marchoulle para a mina, que era o traballo que había nese momento para os homes, e túvose que adicar de cheo ao campo, cas súas fillas e máis tarde un fillo. E así chegou á xubilación cos seus 3 fillos e 5 netos. Que meter no río, para que o niño se xabó, hai se que meter no río.
e fai mazado